Veciños e visitantes achegáronse hoxe a Barbadás para celebrar o Día das Letras Galegas. Trátase dunha iniciativa que alcanza a súa terceira edición e que este ano estivo dedicada á poetisa e ensaiista Luisa Villalta. Case unha decena de agrupacións musicais amenizaron a xornada e preto de 300 asistiron ao xantar popular. Eu creo que vai excepcionalmente ben, moi ben, vedes aquí todo o público que hai, todas as actuacións, vemos que hai persoas que están caracterizadas tamén, pero que hai que pôr en valor basicamente a cultura e o galego. A presencia dos veciños e veciñas e do público en xeral é benvida, é unha xornada festiva, pero o esencial é a posta en valor do galego, a reivindicación do galego e seguir loitando polo galego, que é a nosa esencia. Tamén houbo no Parque dos Carrís postos de produtos artesanais e ofrecéronse xogos e talleres para os máis pequenos, como un obradoiro de pulseiras de coiro. A festa rematou ás 6:30 da tarde coa actuación da charanga BBB e unha queimada. A programación ahora son esta banda de música que vendes aquí, previamente houve unha charanga, aquí vedes tamén unha serie de stands na que se ofrecen produtos tradicionais, materiales tradicionais, e ademais deso hai un xantar popular que, como pensamos todos nós, Galicia sin un xantar popular cas viandas propias da nosa terra non é Galicia. E despois haberá tamén xogos tradicionais e diversas actuacións de grupos musicais de aquí do Concello. Entón, xornada festiva pero reivindicativa. Ambas cousas teñen que ir da man porque Galicia sin música e sin reivindicación non existiría.